En relación ao Galicia, o Partido Popular de Galicia volveu a gañar as eleccións xerais en todas as provincias. En relación a Galicia, é a primeira vez que o Partido Popular de Galicia gaña as eleccións xerais estando na oposición. Estando na oposición en Galicia e estando na oposición en Madrid. E, polo tanto, eu quixera dende aquí agradecer moitísimo o máis do 44% dos galegos que nos deron a súa confianza e que esta noite nos permiten decir que volvemos a gañar as eleccións xerais en Galicia, en todas as provincias, e nos permite dicir que por primeira vez no Partido Popular de Galicia na oposición, este partido gaña as eleccións xerais a pesar de estar no goberno o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego. O Partido Popular de Galicia sigue sendo, en consecuencia, o partido mayoritario en Galicia, 3 anos despois de un bipartito, e 3 anos despois, como digo, de estar na oposición na comunidade autónoma. Gañamos en todas as provincias, na Coruña, en Lugo, en Ourense e en Pontevedra, e, polo tanto, temos mellores resultados en Galicia que o Partido Socialista Obreiro Español en España. O Partido Popular de Galicia saca o 44,23% dos votos en Galicia e o Partido Socialista Obreiro Español en España saca o 43,6%. En consecuencia, eu quero outra vez agradecer moitísimo aos votantes do Partido Popular de Galicia que nos dan a posibilidad de estar en porcentaxe de voto por encima do Partido Socialista Obreiro Español en España, a pesar de que o Partido Socialista Obreiro Español gañou as eleccións no conxunto do Estado. Seguimos cunha ventaxa clara sobre o Partido Socialista de Galicia e sobre o Bloque Nacionalista Galego, 4,7 puntos por encima do Partido Socialista en Galicia e 32 puntos por encima do Bloque Nacionalista Galego, creo que falan por sí só da diferencia en porcentaxe de votos e de apoio electoral nesta noite electoral.